Cando chegues aos meus anos xa falaremos. Cando chegues aos meus anos xa falaremos. Bueno, oye, pois moi bo día a todos e a todas. Un venres máis vamos a comunicarvos algúns dos asuntos que imos aprobar na Xunta de Goberno e outros de outras cuestións de actualidade relacionadas con uns investimentos superiores aos 2,8 millóns de euros na provincia. A primeira delas ten que ver con educación e emprego. Concederemos 46 bolsas a titulados de formación profesional da provincia para a realización de prácticas laborais no estranxeiro por un importe de 350.000 euros. En segundo lugar, asinaremos un convenio de colaboración con 51 concellos de menos de 20.000 habitantes para axudalos na digitalización. E, en terceiro lugar, comunicar tamén que analizaremos unha modificación de crédito para atender a demanda da nova iluminación do campo de fútbol de Príncipe Felipe. O comentei nunha das rodas de prensa que dei fai poucos días, que, o preocupante estado das contas da Diputación, pois cumprimos o noso compromiso de facer o posible para atender as demandas esenciais da cidadanía como ocorre neste caso. E precisamente no que fai referente á iluminación do campo de fútbol do Centro Príncipe Felipe será analizado en comisións informativa esta mañán, porque hoxe, venres día 8, constitúense as 10 comisións informativas que estarán vixentes durante todo o ano. Estamos a falar de que o mesmo que na anterior legislatura serán 9 máis unha adicional que é a de contas, que, como saben, é obrigatoria. Con respecto ás comisións da anterior legislatura, decir que, lóxicamente, cambian os nomes e os contidos para adecualos aos obxectivos e principios da nosa acción de goberno. Deste xeito, por facer un repaso, temos a Comisión de Transparencia, Réximen Interior e Facenda, presidida por Jesús Vázquez Almuiña, a Comisión de Cooperación Local Transfronteiriza de Coordinación de Emerxencias Provinciais, presidida por José López, unha terceira comisión que é a de Turismo, Acción Comunitaria, Impulso Rural e Medio Ambiente, presidida polo deputado Javier Tourís. Outra comisión, a cuarta, Igualdade, Políticas Sociais, Familia e Reto Demográfico, presidida por Sandra Bastos. Outra comisión, a quinta, Proxectos Europeos, Modernización Tecnolóxica, Administrativa e Axenda Digital, encabezada por María Ramallo. Cultura, Educación, Patrimonio Histórico, Documental e Lingüístico, presidida pola vicepresidenta Marta Fernández Tapias, como tamén está presidida por Marta Fernández Tapias a Comisión de Deportes, Xuventude e Vía Saudable. Logo, Infraestructuras e Equipamentos Públicos e Mobilidade, será unha comisión presidida pola deputada Isabel Couselo. E logo, Promoción Económica, Impulso e Formación para Emprego, donde o vicepresidente Rafa Domínguez será o presidente e, como decía, a Comisión de Contas, que será presidida por Alejandro Lorenzo. E xa entramos en asuntos da orde do día. Hai escasos días tuve a sorte de conversar e coñer as inquedanzas dos rapaces que van a participar no programa Erasmus Plus, aos que destinamos máis de 350.000 euros para mellorar a súa formación e a súa empregabilidade. Pois ben, eu anunciarvos que a Xunta de Goberno ven de aprobar a concesión de 46 bolsas de mobilidade a persoas tituladas en diversos ciclos de formación profesional en institutos da provincia para facer prácticas laborais no estranxeiro, tanto en empresas como en institucións. E este día vai variar de 3 a 8 meses. Os fondos van a cubrir os gastos de viaxe, do aloxamento, da manutención e tamén do transporte no país de destino. E durante este tempo reforzarán as competencias profesionais, collerán experiencia laboral, mellorarán tamén o dominio da lingua no país receptor e volverán a Pontevedra mellor preparados para emprender a súa aventura no mercado laboral. Como lles dixen
a eles no seu momento, pois que confiamos que este talento retorne pois logo á provincia e que poida brillar aquí na casa. E outra cuestión que tratamos na Xunta de Goberno relacionada ca modernización tecnolóxica do noso concello, dos nosos concellos e, por extensión, da mellora de calidade de vida e atención dos nosos veciños. A Diputación vai asinar un convenio aberto aos 51 concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes por un importe total de 2,5 millóns de euros para digitalizar a administración local, co claro obxectivo de facilitar os trámites administrativos. Este convenio está dividido en 5 liñas. Unha primeira, dotada con 225.000 euros, que está encamiñada á transparencia e á comunicación bidireccional entre a Administración e a cidadanía. Con 600.000 euros financiaránse sistemas de retransmisión en directo dos plenos. Con 100.000 euros, pois será para fomentar o cuidado do medio ambiente a través do cumprimento dos obxectivos de desenvolvemento sostible da Unión Europea. Unha cuarta liña, dotada de 1 millón, orientarase a renovación dos equipos informáticos para renovalos e tamén ofrecer a posibilidade de implantar o traballo. E, por último, esta liña dotada con medio millón de euros está destinada a desenvolver a carpeta cidadá, na que os veciños poden facer trámites digitais e almacenalos nese repositorio. É fundamental que a Administración electrónica chegue a todos os recunchos da provincia e iso pasa por asinar convenios como este de 2,5 millóns de euros para a modernización dos pequenos concellos. E como eu dicía, falamos agora de Príncipe Felipe, en particular dos asuntos de trascendencia para a cidade e, sobre todo, para o tecido deportivo de Pontevedra. A semana pasada explicábamos con transparencia o complexo estado no que se atopaban as contas da Diputación, por exemplo, no que se refería ao servizo de deportes onde a disponibilidade de crédito está por debaixo do 5% disponible. Por lo tanto, eu tamén comentara daquela que nós, desde o Goberno, íbamos facer todo o canto fose posible, estivera da nosa man para atender as necesidades da provincia, e hoxe facemos realidade ese compromiso. Na Xunta de Goberno imos a analizar unha modificación de crédito por valor de 100.000 euros para renovar a iluminación do campo de fútbol do Centro Príncipe Felipe. Esta é unha demanda histórica dos clubes, moitos deles de categorías inferiores que xogan e adestran ali a diario que eran ignoradas polo anterior goberno. Así que creo que era hora de que foran atendidos, máxime cando os días se acurtan e as horas de luz van a menos. Estou me referindo ao inverno e cando falamos de adestramentos se realizan a maior parte deles en horario de noite nestas épocas. E logo, xa para rematar, quero informarlles de que veño de responder afirmativamente á petición de reunión enviada polo alcalde de Pontevedra, Miguel Ángel Fernández Lores. O rexedor é un dos alcaldes que dirixiu a Diputación de Pontevedra, o seu novo goberno, unha carta para manter un encontro institucional e abordar conxuntamente asuntos de interese para a cidade. Somos un goberno que procura a cooperación, que respeta as relacións institucionais, así que, por suposto, veño de remitir esa carta ao Concello, no que aceptamos vernos nas próximas datas, previsiblemente para a próxima semana. Así que eu creo que, sinceramente, que por riba das cores e as perspectivas ideolóxicas, a Diputación e o Concello están unidos por un fío común, os pontevedreses. E creo que tamén damos un bo exemplo que debería ser normal, e seguro que vai a ser así, que será normal noutros puntos da provincia, e creo que hai moitos asuntos estratégicos que merecen o noso interese e a nosa colaboración. E nin que dicir ten que iremos dándolle saída
a outras solicitudes de reunións plantexadas por alcaldes con temas pendentes, pero tamén estamos a falar de entidades, asociacións que queren expoñernos as súas necesidades. E pola miña parte non teño máis nada que comentar, engadir, e quedo á espera de resposta, preguntas que me poderades formular. Nesa futura reunión co alcalde de Pontevedra, como presidenta da Deputación, ten algún tema que especialmente lle preocupa ou que quera tratar con él? Ben, no que se refire a eso, os nosos equipos valorarán os asuntos a tratar, tanto por parte da Diputación como do Concello, pero non sorprende a nadie se falamos de que hai temas que están encima da mesa, como pode ser o nivel de colaboración na recuperación do convento de Santa Clara, no futuro do museo, ambos xestionados directamente polo vicepresidente Rafael Domínguez e outros, como pode ser o traslado do parque móvil do polígono de Barro para recuperar a xunqueira da Envía e outros que, xa digo, iremos concretando nos próximos días. Por outra banda, queríalle preguntar polas declaracións diante do diputado. Era a mesma. Bueno, a verdade é que lamento sinceramente que o Partido Socialista siga en estado de shock pola sorpresa recoñecida por eles mesmos que lles supuxo perder a Diputación. Primeiro foi o intento de desafiuzarnos da sede da Diputación en Vigo e agora tratando de xustificar a súa errática xestión das contas e o despilfarro ao que levaron a esta casa nos 5 primeiros meses de ano, xusto antes das eleccións municipais. Eu entendo que pasar dun goberno dogmático a unha oposición sectaria creo que non é entender a mensaxe que lle mandaron as furnas. Polo que nos respecta, de verdade, vamos a seguir intentando gobernar pese a este legado preocupante que nos deixaron e seguir como hoxe. É dicir, temos unha celebración dunha xunta de goberno onde se tratan cuestións e resolven cuestións de necesidade para os veciños. E logo, sobre outro apunte que facía o voceiro da oposición, a plena autonomía non la dan os votos que tivemos nas urnas, esos que lle faltaron ao socialismo para seguir gobernando na Diputación. Eu xa digo, o que teño que decir é garantizar que non imos importar á Diputación ese modelo da crispación en permanente de outros modelos, como o que representa o señor Fon no Concello de Vigo. En fin. Hoxe pasamos algo menos de calor, non? Pero aquí hai que facérselo mirar, Que non? Non, por eso digo, non.